Castros de Neixón sempre se acorda unha vinculación moi directa co pueblo, non? Sobre todo coa xente dos arredores, non? Que se, aparte de ir aí recoller pois, o molime, o estro, como queire chamarlle, para botar os animales debaixo, que estaba bastante demandado naquela época, porque, bueno, había animales nas casas, bueno, era a única maneira de facer un abono para as fincas despois, non? Pero aquí moita xente virou ao monte. Moita xente. Comeu moita xente pan por levar o estro para lle botar ao millo daqui deste monte. E aí iba a se coller estro, a xente de por aquí toda iba aí ao estro. Vello xa, pero xa de 2 ou 3 generacións atrás, según viñan dicindo sempre. É outra generación, agora non era como agora que viña limpar o ayuntamiento, nin eso, non. Antes aí estaba moi apañado, que non había estro para lle botar as vacas, ovellas, porcos e eso. E íbase entonces, este monte estaba sempre moi apañado, aproveitado, sempre limpiño. Ao estro aí de toda a vida. E ali por baixo, un pouquinho, había un camiñinho, pero de carro non, de pés. Agora xa casi non hai, agora que isto houve sempre. Amás antes, ainda iban os carros por aquí. Toda a vida, este monte. Sin un pino, nasceron eles. E de os vellos, deixáronos ir para arriba. Non había nada, e foron nascendo os pinos, viñamos ao estro, eu tamén viñamos moitas veces, e o mamá, meus abuelos. Era coidanos os pinos, non se deixaron, non se cortaron, deixaron sin sempre para arriba. Aquí había costumbre, sendo eu rapaz, digo, porque antes había moita escasez de abono, nin había esquilmo nos montes, nin había nada, porque se limpiaba moi ben para as fincas, e había moita escasez de abonos naquel. Entón aproveitábanse moi ben as algas do mar. Entón aquí, desde Puente Beluso hasta Agüeiros, Cespón ainda ten uns kilómetros de aquel. E entón, por parcelas, subastábase, por exemplo, o Pozo de Comba, os Fornos, Vidres, Punta de Neixón, as Brañiñas, os Lobrigos, Areabasta, Arnela, Agüeiros, e estaba así por trociños, e subastaba, e estes que pasaban, estes tiñan o privilegio de o domingo ou un día festivo, que houvese un temporal e botara estes sargazos a estas parcelas, nadie lles podía tocar. E eles tiñan o privilegio de ir co carro, cas vacas, a levantar o argazo. E iso que se recaudaban era para aceite, para alumbrar o Santísimo. Aquí a xente de Cespón, daqui de Cespón, principalmente de Nine, sempre marca terra. Tiñas uns cachos para botar millo e patata para comer. E dependías do mar tamén, do mar é onde ganabas, porque daquela non era como agora que non había por onde salir para fora. Alternaba un pouco o traballo na terra co traballo no mar, non? Que eran a envidia un pouco de xentes de alrededor, como a zona de Rianxo, porque prácticamente só se dedicaban ao mar. Entón, cando había mal tempo, cando había historias, de feito, viñan ali a zona a traballar, a mariscar, a todo eso, arramblaban con todo, collían patatas, collían os chícharos que estaban medrando, xa os comían crudos, collían uvas nas viñas, facían un pouco de saqueadores, non? Porque eles realmente non tiñan dese... Entonces, incluso había unha época que lle poñían os toxos colgados pola beira das viñas para que fora máis difícil coller as uvas. Entonces era un pouco a envidia, que dicían que traballaban en todo, que se dedicaban a anfibios, que dedicaban mar a terra. Plantábase millo, o máximo que se plantaba era millo, patatas, fabas, cousas asunto de comer. Tiñase rara era a casa que non tiña unha vaca, 2 ou 3, para leite, era do que se vivía. Antes en Cespón, pois casi todas as casas do que é o pueblo de Cespón, tanto pola zona de Treites, como pola zona de Pazos, pola zona de Nine, que tamén había moitísimo, todas as casas, casi todas tiñan 3, 4 cereixeiras de distinta, había cereixas que chamaban de San Pedro, que viñan un pouco antes, eran dun color máis negro, ambruesas, chamaban, que eran un pouquiño máis grandes. Todo ese tipo de cereixas pois utilizábanse para vender nas vilas, non? Sobre todo na Puebla, en Ribeira. As cereixas moitísimas, cereixas en Cespón, era o ingreso máis grande de Cespón, eran as cereixas. Porque eu sabía, porque ademais de ter ali o correo, tiñamos a parada do
do Celta daquela, me entende? Era tanta a cantidade de cestas que se subía, porque levaban unha plataforma arriba, os coches, e levaban, iba cargado de cereixas, pero todos os coches cantos viñan, e as que iban a andar. Así que aquí era a fuente de ingreso máis grande que había en Cespón, era as cereixas. Tanto así que esperaban para pagar as contribucións, para vestírense cas cereixas, porque era, xa digo, era moita a cereixa que había, e agora totalmente desapareceu todo. Era a terra delas, e nós tamén as tiñamos. Eu tiña andado en cima das cereixeiras, desde a mañá hasta a noite, baixar para comer, e a final de miña nai a carrexar a Puebla. E mas a vou ir onde podía. Eu de rapaz, sendo rapaz pequeno, iba ca cesta na cabeza, desde aquí de Nine hasta a Puebla, hasta a Ribeira, hasta Escarabote, a vender. Os de Taragoña, así, parroquias limítrofes, así para meterse co Cespón, pois, os da Graña, os da Graia. Como a cereixa ten un hueso por dentro, non? Aí van os da Croia, os da Graña.